O Salnés bate novos récords en materia de turismo no mes de agosto. A comarca recibiu máis de 400.000 turistas, roldando o 100% de ocupación. De feito, dende a Mancomunidade cren que o turismo non pode medrar máis no verán. Por iso, concentrarán gran parte dos seus esforzos na desestacionalización destas visitas. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes, titulares. O PPDG demanda ao Goberno Central máis apoio ao sector pesqueiro. Así o reclamaron o responsable de Mare a Vicesecretaria de Desenvolvemento Sostible nunha visita a Gealsa. Sumar Galicia levará ao Congreso dos Deputados a paralización da obra do cuartel da Garda Civil de Cambados. Exixen ao Goberno Central que poña data para o remate do proxecto e información sobre cal será o seu custo final. Campelo transforma un vertedoiro ilegal nun miradoiro sobre a ría. O proxecto levouse adiante coa colaboración da Asociación de Veciños, do Plan Social de Ence e do Concello de Poio. Xa está en marcha en Pontevedra a Ponta Pestor. Máis de 40 iniciativas emprendedoras danse cita esta fin de semana na Praza do Concello. O Palma Futsal e o Anderlecht de Bélxica participarán xunto co anfitrión no Trofeo Portus Apostoli de Noia. Celebrarase do 27 ao 29 de setembro no pabillón Agustín Mourís. Estamos nas novas do día, comezamos. Os bombeiros de Pontevedra actuaron esta madrugada nun incendio no concello veciño de Cerdedo Cotobade, na parroquia de Tenorio. As lapas queimaron unha casa prefabricada e 2 vehículos, acadando incluso unha zona de monte próxima á vivenda. Así as cousas, non houbo que lamentar danos persoais. Segundo o 112, o lume comezou ao redor da 1:15 da madrugada e foi un particular quen deu a voz de alarma. Segundo informan dende o concello de Pontevedra, os labores de extinción prolongáronse ata as 2:30 e os bombeiros continuaron durante toda a madrugada refrescando a zona. Tamén se persoaron os bombeiros do Salnés e unha brigada forestal, pero, segundo explican fontes do municipio pontevedrés, a súa chegada xa se extinguirá o lume. O Salnés volve celebrar un novo récord en materia turística. A Mancomunidade fixo públicos hoxe os datos do mes de agosto que confirman o éxito do destino. Recibiu 815.000 visitantes, dos que máis de 430.000 pernoctaron nalgún dos concellos. Con estas cifras sobre a mesa, o ente comarcal cree que o turismo non pode medrar máis no verán. Por iso, concentrarán gran parte dos seus esforzos na desestacionalización. O Salnés roldou o 100% de ocupación turística durante o mes de agosto. A comarca recibiu 815.000 visitantes, dos que máis de 430.000 quedaron tamén a dormir nalgún dos concellos. Un novo récord. Vemos que estas persoas, a donde chegan e ao mesmo tempo tamén son prescriptores, resulta que se fixan no Salnés. Eso xenera un movimento económico moi importante que para nós, para a comarca e para todo o sector, é algo a destacar e a valorar. Estes 430.000 turistas realizaron máis de 1.720.000 pernoctacións, cunha media de 4 noites na comarca, o que supón un 20% máis que hai un ano. Por concello, Sanxenxo e o Grove seguen a ser os motores, pero destaca o crecemento de outros municipios, especialmente o da Illa de Arousa. Chama moitísimo a atención o crecemento do turismo na Illa de Arousa, un 88,4% de crecemento con respecto a agosto do ano pasado. É dicir, casi duplicou o número de turistas do ano pasado no mismo mes, e o ano pasado xa fora un ano récord para eles. Pero hai outros concellos como Meaño cun crecemento dun 53%, Cambados un 36%, Vilagarcía un 35% de crecemento con respecto a agosto do ano pasado. Que é a sostenibilidade da comarca. Esa sostenibilidade se consigue un pouco o que decimos, espallando o turismo en todos os concellos. Con estes datos sobre a mesa, a Mancomunidade cree que o Salnés xa acadou o seu teito durante o verán. Por iso, os esforzos centranse agora na desestacionalización do turismo, apostando por propostas como o golf, o cicloturismo ou o Camiño de Santiago. Todos os nosos esforzos están enfocados en desestacionalizar, porque entendemos que no verán o Salnés xa acadou
os límites recomendables de turismo. Non é novo, xa fai 2 anos que se falou deso. Sanxenxo e Grove están no 100%, os outros concellos no mes de agosto agora mismo. Podríamos decir que o Salnés, co volumen de turismo que tuvo en agosto, acadou a capacidade que tiña agora mismo en número de camas. Ver novos horizontes, turismo, Fitur pois está aí, ten que seguir sendo pois un motor de promoción para esta mancomunidade, para o Salnés, e temos que seguir traballando precisamente na desestacionalización, que non é fácil, pero os pequenos pasos, o traballo que se está a facer dende a mancomunidade. A mancomunidade destacou tamén a consolidación do turismo nacional, que rolda o 93%, e de Portugal como principal emisor de turistas estranxeiros. O igual que en xullo destaca a chegada de visitantes dende o Reino Unido. O Partido Popular de Galicia pide ao Goberno central un maior apoio ao sector pesqueiro. Así o manifestaron o responsable autonómico de Mar, Alfonso Villares, e a vicesecretaria de Desenvolvemento Sostible do PP, Paloma Martín, nunha visita ao Centro Tecnolóxico de Gealsa, en Boiro. O responsable de Mar no Goberno Autonómico e a vicesecretaria de Desenvolvemento Sostible do PP, Paloma Martín, xunto coa deputada no Congreso, Rosa Quintana, realizaron esta mañá unha visita ás instalacións da Conserveira Gealsa. Ali, tras coñecer o Centro Tecnolóxico do Bodión, os representantes do Partido Popular defenderon a importancia da conserva como sector estratéxico na economía española. España es el primer país de la Unión Europea en la industria conservera, en la conserva de pescado y de marisco, y el segundo a nivel mundial. Son más de 800 empresas las que se dedican en España a la industria del pescado y son 34.000 trabajadores los que están detrás apoyando. Además, exportamos nuestros productos a 145 países. Eso demuestra la fuerza que tiene el sector pesquero y la industria conservera en nuestro país, que extiende más allá de sus fronteras el prestigio del pescado, el prestigio de nuestras conservas. Por esta razón, instan ao Goberno central a tomar medidas encamiñadas a defender a flota, como a rebaixa do IBE do peixe ou a posta en marcha de campañas de promoción do consumo de produtos do mar. Pedimos ao Goberno do Estado, pedimos ao Goberno central que, por favor, axude ao sector do mar, que, por favor, se pronuncie dun xeito claro ante aquelas medidas que está pedindo o sector e que estamos pedindo tamén todos os galegos e galegas, e, por un lado, como dixen, esa baixada do IVA é necesaria, e, por outro lado, como non, esas campañas de promoción a nivel estatal son fundamentales. Dende o PP traballan tamén na posta en valor do sector a nivel europeo e nacional, con medidas como a creación dunha comisaría de pesca no novo goberno en Bruxelas, así como a posta en marcha dunha comisión específica de pesca no Senado. Tras o seu paso por Gealsa, os mandatarios populares desplazáronse tamén ata Pobra para coñecer as instalacións de Congalsa. Antes da súa visita ás empresas, o conselleiro do Mar participou na apertura da terceira xornada de pesca de Ribeira, que se celebrou esta mañá na Escola Náutico-Pesqueira da localidade. Nesta cita, organizada pola Cooperativa do Mar Santa Eugenia, o PP83, abordáronse temas de actualidade con especial relevancia para o sector, como o novo regulamento de control e os problemas que implica a obriga de desembarque, o Plan Nacional de Capturas Accidentais de Cetáceos, as dificultades para a supervivencia da pesca do litoral ou as oportunidades de financiamento a través do Fondo Europeo Marítimo para a Pesca e a Acuicultura. Sumar Galicia reclama que se retomen as obras de construción do novo cuartel da Garda Civil. A formación presentou unha pregunta ante a mesa do Congreso dos Deputados sobre esta actuación e o seu posible sobrecusto polos problemas que se atoparon unha vez comezadas. Que agora mesmo unha situación provisional como era estar nunha casa de cultura, pois parece que vai durar máis tempo do que se había falado inicialmente. Por iso que nós entendemos que esta obra ten que ser prioritaria por as necesidades do pobo de Cambados, sobre todo en materia de seguridade. Primeiro presentar unha pregunta ao Goberno. Bueno, en realidade son como 3 preguntas. A primeira é cando van volver a iniciarnos, cando van a iniciarse as obras para a construción deste cuartel. En segundo lugar, que prazo de finalización está previsto. En terceiro lugar, como se sabe ou se comenta que hai un sobrecoste nesas obras, cal é o dito sobrecoste?
Dende Sumar Galicia recordan que as obras se iniciaron en novembro de 2021 coa previsión inicial de que estiveran finalizadas antes do remate de 2023, pero tras 2 semanas do seu arranque tiveron que interromperse por problemas na fase de excavación. Neste tempo non houbo máis avances. A obra do cuartel fora adxudicada polo Ministerio de Interior cun custo de 6,5 millóns de euros. A formación crítica que a día de hoxe non se está a cumprir o acordado co Goberno e tampouco se sabe se os problemas atopados na fase de excavación van supoñer un sobrecusto no proxecto. Por iso reclaman ao Ministerio que tome medidas para que se cumpra o proxecto de construción previsto, poñendo datas concretas para o seu remate. Tamén que se dé a coñecer o posible incremento de prezo polos problemas atopados. En Pontevedra, as obras do Parque Urbano da Parda comezarán antes de que remate o ano. Así o apuntou esta mañá o rexedor nunha visita que realizou a parcela que acollerá o novo equipamento. Trátase dun espazo que contará con máis de 33.000 metros cadrados e que se transformará no parque urbano máis grande da cidade. O proxecto saiu a licitación cun importe de 5,5 millóns de euros. Pois vai a ser un parque máis grande da cidade, nun barrio de moitísimo crecemento, unha zona de esparcimento, vai ser de esparcimento, deportiva, e que vai a ser para toda a cidade, pero especialmente para o barrio da Parda, non? Son 33.000 metros cuadrados. Isto equivale a 3 veces a Plaza de Barcelos ou 3 veces Santa Clara. Entramos por Entrevías e a través do Otero Pedrallo podemos conectar co Parque do Gafos, co cual, bueno, pois dentro desa idea que temos de que a xente faga exercicio e que haxa rutas do colesterol próximas á túa casa, pois podes conectar coa zona do Gafos e ir andando á cidade tranquilamente, ir a acercarte hacia Tomeza, etcétera, etcétera, non? A nivel administrativo, o proceso para a contratación da obra continúa o seu curso. Nestes intres, os técnicos municipais estudan as 9 ofertas presentadas polas diferentes empresas interesadas en facerse co proxecto. O futuro parque contará ademais con 2 aparcadoiros, un parque infantil, 2 miradoiros, permitirá continuar a senda fluvial dos Gafos e acollerá nun futuro o pabillón da Parda. Sobre esta agardada instalación, Fernández Lores asegurou que se trata dun proxecto moi complexo e que se precisa un elevado investimento, de aí que o goberno local non queira dar datas sobre cando arrancará a súa construción. Así as cousas, o alcalde apuntou que intentarán comezar a tramitación deste pabillón deportivo antes de finais de mandato. Campelo no Concello de Poio estrea novo miradoiro. O espazo que busca ser un punto de encontro veciñal cara a ría transforma o que ata ben pouco era un vertedoiro incontrolado. Dende a Asociación de Veciños de Campelo explican que o miradoiro fíxose grazas á colaboración do Concello de Poio e de Ence a través do seu plan social. As actuacións consistiron en limpar toda a zona e crear unha base de formigón cun banco de pedra, iluminación e baranda de seguridade. Co tempo, a intención do Concello poder dar continuidade a este proxecto, realizando un camiño de acceso e axeitando un segundo miradoiro. En el plan social de Ence hemos aprovechado, pues con las ayudas que ofrecen, esto que era una zona de, digamos, un basurero o un escombrero, hemos aprovechado para hacer un mirador y aprovechar las vistas quizás de unas zonas de las más privilegiadas que tenemos en el pueblo, y hemos hecho este mirador. Nuestra intención es seguir con el proyecto, una segunda fase, y terminar en hacer el camino que nos queda, poder arreglarlo y hacer un segundo mirador en la zona. Y con todo esto que se llegue a enlazar con el muelle de Campelo y que se pueda aquí disfrutar de esta zona. E esperemos eso, que os veciños e veciñas de Campelo pois disfruten deste espacio público e de lecer, e que se recuperou o que era antes un vertedeiro, pois ora pasa a ser un mirador e unha zona de encontro de todos os veciños e veciñas de Campelo. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O BNG de Noia demanda un incremento da partida orzamentaria destinada ás axudas escolares. Máis de 20 familias quedaron excluídas na resolución provisional das subvencións pro comedor e a compra de material.
Co obxectivo de que as axudas cheguen a todas as familias que o precisen, o BNG de Noia insta ao goberno local a dotar de maior orzamento a partida económica destinada a subvencionar a asistencia a comedor e compra de material escolar. Na resolución provisional, preto de 30 familias que cumpren os requisitos quedaron fora ante a falla de dotación orzamentaria. Quedan 26 familias sen a axuda ao comedor que cumpren todos os requisitos para poder acceder á mesma. Os motivos para non poder ter esta axuda son simplemente que non hai os fondos necesarios, os fondos que se puxeron no orzamento non dan para satisfacer todas estas 26 axudas e ademais hai 11 máis que poderían aínda entrar xa que teñen algúns defectos de forma na presentación que poderían solventar durante o período de alegacións. Os nacionalistas agardarán a publicación das listas definitivas para levar unha moción a pleno solicitando a dotación de fondos extraordinarios que permitan atender a todos os solicitantes que cumpren cos criterios establecidos nas bases. Imos a propoñer no próximo pleno municipal que unha vez se coñeza a resolución definitiva se doten fondos extraordinarios para poder acometer todas aquelas axudas que finalmente non se poidan dar e que cumpran con todos os requisitos. Creemos que hai posibilidades de que esta proposta do BNG chegue a porto e, bueno, pois tamén unha maneira de intentar solventar esa preocupación cidadá, xa que, bueno, eses 30 ou 50 euros mensuais para as familias para pagar parte do servizo de comedor pois son importantes mes a mes. A Deputación da Coruña vén de convocar a liña de axudas para autónomos con máis de 5 anos de actividade e residencia fiscal en municipios de menos de 10.000 habitantes. Complementa así o Pela Autónomos que este ano xa beneficiou a máis de 1.000 profesionais que levan menos de 5 anos en activo. A nova liña de axudas convocada pola Deputación da Coruña vai dirixida a autónomos con máis de 5 anos na actividade e residencia fiscal en municipios coruñeses de menos de 10.000 habitantes. As subvencións van destinadas a cubrir parte das cotas de autónomos que non dispoñan de bonificacións ou reduccións nos pagos á Seguridade Social. Poderán solicitar un apoio mínimo de 1.200 euros correspondentes a 6 meses de cotas e un máximo de 2.400 por toda a anualidade. Esta nova liña complementa o programa Pela Autónomos que este ano xa concedeu axudas por importe doutros 2,3 millóns de euros a un total de 1.106 profesionais autónomos da provincia con menos de 5 anos de actividade e sede social nun concello de menos de 20.000 habitantes. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, suliñou a importancia clave dos autónomos na economía e na creación de emprego en Galicia, un colectivo que pertence máis de 200.000 persoas na comunidade. O presidente incidiu tamén en que as axudas van destinadas aos profesionais que exercen nos concellos de menor tamaño da provincia, co obxectivo de favorecer o emprego e contribuir á fixación de poboación no rural. Xa está en marcha en Pontevedra a cita anual do emprendemento galego. Hoxe arrancou unha nova edición do Ponta Pestor que na fin de semana reunirá na Praza do Concello a 42 iniciativas empresariais. Proxectos nacidos xa cunha visión de mercado global e onde o digital están plenamente integrado nos seus procesos de venda e produción. Nesta edición constántase a consolidación en todos os proxectos da cultura da sostenibilidade e unha tendencia ao crecemento de proxectos ligados ao ocio e ao cuidado da saúde e os produtos saudables, iniciativas orientadas a facilitar unha vida plena e saludable. Son, sen dúbida, os representantes dun país vivo, innovador e creador dun futuro mellor, e do que debemos sentir orgullo e esperanza. No encontro hai empresas procedentes de toda Galicia cun 45% baseadas nas vilas e no rural e un 70% lideradas ou colideradas por mulleres. Ademais da carpa cos stands das diferentes iniciativas, o Ponta Pestor desenvolve nestas dúas xornadas un programa con máis de 20 actividades, entre elas sesións sobre ciberseguridade, inteligencia artificial e novas tendencias de marketing.
O obxectivo, explicaron dende a organización, pasa por acompañar as demandas e necesidades do novo emprendemento galego. Ademais, esta tarde celebraronse as roldas de financiamento do Pontap Venture, dirixidas a conectar as 6 startups con responsables de programas de financiamento. Como novidade, nesta 11ª edición, a Xunta de Galicia impulsou un xogo do emprendemento para animar as novas xeracións a crear os seus propios negocios. O Concello de Ribeira adxudicou a redacción do proxecto de rehabilitación do Conservatorio de Aguiño. Con esta actuación buscarase a mellora da eficiencia enerxética cun aforro do consumo estimado do 74%, pasando dunha cualificación de AA. O proxecto contempla a instalación dun sistema de climatización por aerotermia e a mellora do illamento exterior cun sistema SATE. Tamén se procederá á substitución do alumeado por outro de baixo consumo e instalaránse paneis solares na cuberta. Tamén se realizarán cambios no exterior coa colocación dunha bancada no actual aparcadoiro para crear un auditorio exterior, renovando tamén a zona de xogo infantil. A redacción do proxecto foi adxudicada ao estudo CSA Arquitectura por importe de 50.000 euros. A Deputación de Pontevedra destinará 125.000 euros ao patrocinio do Campeonato de Europa de Vela, que se celebrará en Sanxenxo. A cita desenvolverase do 27 de setembro ao 5 de outubro. A competición da clase 6MR agarda atraer uns 40 equipos, o que suporá a chegada de preto de 500 persoas entre regatistas e membros dos conxuntos. A cita está organizada polo Real Club Náutico de Sanxenxo. A provincia de Pontevedra converterase unha vez máis no capital da vela en Europa e tamén no mellor escaparate das nosas rías. E isto é o que queremos. Captar, impulsar e colaborar coa organización de eventos deportivos, de grandes eventos deportivos por todo o territorio. Temos claro que este tipo de actividades supoñen un gran estímulo para fomentar o deporte base e tamén teñen un grande impacto económico e social en toda a provincia. E por iso patrocinamos o Campeonato Europeo de Vela, que sin dúbida alguna será unha panca fundamental para a proxección do turismo e da nosa marca como provincia. Avanzan a bo ritmo as obras de renovación do céspede do campo de fútbol de Verdón en Vilagarcía. A actuación conta cunha chegada da Deputación de Pontevedra de 180.000 euros e marcada no Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Aparentemente para el mes de octubre ya estará funcionando. Era un campo que estaba muy deteriorado porque llevaba 14 años instalado. Ha consistido en levantarlo, en bachear y allanar toda la superficie y volver a poner el TEPEX. Desde la Diputación estamos encantados de que ese plan haya sido tan efectivo y que bueno, pues concellos como el de Vilagarcía se hayan podido beneficiar y que redunde pues para todos los niños y para todos los deportistas que puedan disfrutar de este campo. O campo de fútbol de Verdón contaba ata a data cun céspede moi deteriorado que se tiña instalado hai xa 14 anos. Agora instalarase un renovado que cumpre cos requisitos de calidade e seguridade para a práctica deportiva. Deste xeito, a renovación permitirá que as instalacións poidan ser empregadas por equipos de fútbol 7, 8, 11 e rugby. As obras iniciadas na segunda quincena do mes de agosto abranguen a retirada do pavimento e equipamento, o acondicionamento da explanada e a reparación das pendentes e irregularidades, así como a revisión da rede de sumidoiros e abastecemento, a limpeza e substitución das tubaxes, a colocación do novo céspede e a sinalización do terreo de xogo. Dende a Deputación de Pontevedra apuntaron que o Concello de Vilagarcía é o máis beneficiado polo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, ao recibir máis de 206.000 euros para financiar a renovación de Verdón e a adquisición dun videomarcador para a Lomba e novos asentos para Fonte Carmoa. A vindeira fin de semana Noia converterase na capital do fútbol sala. Entre o 27 e o 28 de setembro acollerá a 7ª edición do Trofeo Portus Apostoli. Ademais do equipo local participarán o Palma Futsal e o Anderlecht de Bélxica. A élite do fútbol sala darase cita a última fin de semana de setembro en Noia para participar no 7º Trofeo Portus Apostoli. 7º Trofeo Portus Apostoli, organizado polo Noia Fútbol Sala.
Animamos a todos a vir a disfrutar deste gran espectáculo con estos equipos participantes, o noi o ben querido Portus Apóstoli, e despois se acompañarano dous grandes de Europa como o Anderlecht e o Palma. Coa presenza do equipo belga, a competición adquire un cariz internacional, o que supón un atractivo engadido para os afeccionados que de seguro encherán o pabillón Agustín Mourís durante toda a fin de semana. Un trofeo a nivel internacional, porque, como ben sabedes, pois participan nel pois o noso casi primos irmáns, podemos decir, Palma Futsal, que sempre é un placer poder contar con eles, e este ano, ademais, pois contamos co Anderlecht, que é un equipo belga. A impresionante traxectoria dos equipos participantes garante espectáculo e fútbol de primeira nos 3 encontros deste torneo triangular, un dos mellores da pretemporada en toda España. El Palma Futsal, aunque el año pasado no vino, ya vino más veces a este torneo, pero este año quizás sea diferente, ¿no? Porque viene como doble campeón de Europa las últimas 2 temporadas. Y no solo doble campeón de Europa, sino también el año pasado se proclamó campeón del mundo, ganando la Copa Intercontinental en Brasil, en Foz de Iguazú, y este año, en el mes de noviembre, el 2 de noviembre, pues también disputará en Palma contra el Magnus de Brasil para ser nuevamente campeón del mundo. El Anderlecht Futsal los últimos años es un referente, tiene un poderío económico brutal y quiere acercarse a los grandes de Europa. Y sin ir más lejos, esta temporada pasada no consiguió llegar a la Final Four de la UEFA Futsal Champions League, pero sí la temporada anterior sí fue uno de los miembros que compuso esa Final Four que se disputó en Mallorca de la UEFA Futsal Champions League. Cos deportes rematamos esta edición das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns a partir das 9:30 da noite. Que pasen unha feliz fin de semana.